extraordinaria correspondente a este bimestre, que xa collemos o mes que nos toca. Tivemos os dous anteriores facendo un pouco desordenados no seu momento por falta de secretario, agora temos a cabeza David. Entonces, o deste bimestre correspondía precisamente este último jueves. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión do día 30 de abril. Isto que se nos enviou. Entonces, votos a favor da acta. Votos en contra, non? Abstención non hai. Segundo, os decretos desde a última sesión. Tamén se vos facilitaron, despois se hai alguna aclaración, logo as preguntas o falamos. El terceiro, dar conta da liquidación do orzamento de 2020 remitida ao Ministerio de Facenda con data 12 de maio. Simplemente é dar conta, remitiuse. Tiene data 12 de maio de 2021 e agora veremos o voto que será. O siguiente é tomar coñecemento da renuncia de Samantha Fernández Cortés. Comunicou a súa renuncia, o pleno toma coñecemento neste pleno da súa renuncia, agradecerlle o seu traballo e o seguinte paso é recibir a credencial de Eva. Na proposta xa está recibido. Ben, pois, tomamos coñecemento da renuncia ao cargo presentada por doña Samantha Fernández Cortés, tomamos coñecemento da renuncia ao cargo de Teresa Grau López, tomamos coñecemento da renuncia ao cargo de María Otilia Arias García e tomamos coñecemento da renuncia ao cargo de doña María Rodríguez Trigo. Remítese certificación deste acordo do Pleno a Xunta Electoral Central xunto coa copia do escrito de renuncia de indicación da persoa que corresponde cubrir a vacante e a xuízo desta corporación, que é doña Eva Abal Tobío, que é a seguinte na mesma lista que as persoas que renunciaron, solicitando a Xunta que remita a correspondente credencial para que poda tomar posesión do cargo. Seguro, isto envíase e en poucos días teremos a credencial para que podas tomar posesión no siguiente pleno. Que poda tomar posesión un pleno ainda que sea extraordinario, non é? Mocións non hai e pasamos ao capítulo de armagos e preguntas. Procedemos a votación da proposta. Da proposta pensei que era dar conta, sí. Aquí como con tomar coñecemento. Entonces, votamos esta toma de coñecemento da renuncia das persoas que dixemos e que a seguinte que vamos comunicar a Xunta Electoral que vai tomar posesión no seguinte pleno doña Eva Abal Tobío. Entonces, votos a favor, votos en contra non hai, e abstencións por voto. E pasamos entonces a ruegos e preguntas. Non, eu teño as aquí, non as presentei porque non sabía que iba a vir Bueno, se queres facer alguna alguna, se me permite alguna. Bueno, pues empiezo por rogos. Ben, o primeiro é, xa vin nun decreto que vai haber un plan da Diputación para a sinalización, plan de convenio da Diputación Concello para a sinalización de lugares que non están nas vías provinciais, e este rogo que ten que ver con eso, e é que se poña un sinal de sinalización de San Martiño en sobre a Xemil, máis breve posible, porque ten pasado que chamaron a unha ambulancia e foi a Xemil por non ver o letreiro, pero en fin, sobre todo por covía, entón, se o hai en outro sentido, que se poña tamén neste, para que non pasen destas cousas que entendemos que entraría dentro dese plan da Diputación. En concreto, aí mismo está previsto señalizar Igrexa de San Martiño de Anllo no cruce de abaixo e San Martiño no cruce de arriba, digamos. Incluso para que vaya unha ambulancia a San Martiño entra mellor por a propia carretera de conduce a Mataná que por a de abaixo. Entonces, aí hai unha señal de San Martiño por o lado esquerdo, únicamente, vais a señalizar Igrexa de San Martiño no cruce da Igrexa e San Martiño de Anllo no de arriba. Están pedidas. Mandaron para pedir
me parece que un máximo de 15, pero que pidamos máis, porque se algún ayuntamento renuncia, temos pedidas en torno a 40. Pois así me tengo a proposta. que antes, en moitos sitios ainda, por exemplo, vou dicir, Lama dos Campos, Sí, parroquia de Rosendo. sí. Ou para identificar, porque hai moitos lugares que se chaman igual, non sabes onde están. E hai concellos, mas por aí polo interior, que poñen o nombre do lugar, pero da parroquia que é. E iso creo que está o último facendo a Diputación. No, aquí o que se fixo nunha ocasión a través do GDR foi señalizar os límites das parroquias. Sí. E ao final sacáronse todas porque incluso chegaba a confusión. Porque a parroquia de Amandi, por exemplo, pasas a Amandi e empeza outra vez a parroquia de Lourdes. Despois de Amandi volve a ser terreno de parroquia de Lourdes. Ou aquí, indo para San Martiño de Anxo, había un trozo de parroquia de Miñán. E eso si que era confundir, non? Pasas aí ao campo de fútbol, e ao pasar o cruce de Francos hai un trociño de Millán que se mete, entonces os límites parroquiales sacaronse prácticamente dos Eu concellos. que teño visto é que poñen o nombre do lugar e por abaixo parroquia e tal. En la iglesia de San Martiño estaba señalizada por dos lados. Sí, O sí, coche desapareceu unha, caiu aquí. no, meteuse un coche, Ah, tirou unha e ya ali quedou enterrado. nós estas fixemos a petición tal, puxemos eles tipo de señalización, hai de situación, de indicación ou de monumentos. Pero mandáronos o modelo de señal, xa digo, pedimos en torno a, en torno a 40 pedidas. Vale, pois xa trasladamos que isto que será resuelto. Logo, o seguinte rogo en relación aos criterios para que en algún sitio se poñan millas desas nos contenedores pois de madeira que quedan mellor a parte protegido e que noutros se manteñen a intemperie. Nos parecenos con unha solución boa, tanto a nivel estético como de limpeza, non? Do entorno dos colectores. O que entendemos é que se debería dar un plan para estender a todos os lugares e que non den lugar a que pensen pois nalgún sitios pois aquí non o temos porque o teñen neste sitio, que criterios se seguiu para facelo e cantos hai, temos varios localizados, pero descoñecemos se hai un plan para dotar racionalmente, pois por exemplo, onde hai máis colectores, pois debería ser a prioridade. Entón, o que proponemos é que se elabore un plan para dotar o Concello destas sillas de madeira en todo o municipio. Hai colocadas destas últimas 3 porque fixo o Obradoiro 3 para cada concello. Fixeron 3 para cada concello. Están facendo, creo que outras 4. Primeiro, son costosas e depois teñen un problema para o camión. É dicir, onde hai as sillas leva o doble de tempo vaciar os contenedores que onde non as hai. E hai un problema incluso para xente. En algún sitio non as dan aberto porque acaba a madeira cedendo. O normal é sujeta contenedores, que son cómodos de todo. Claro, nós o que estamos facendo, as sillas estas en concreto, que xa te digo hai 3, máis outras 3 que había feitas anteriormente polo propio Concello, as que nos van facer ahora, que creo que van facer 4, a intención é de poñelas en zonas, por exemplo, en Globios, no entorno da Capela, que está aquelo sempre cheo de basura, en sitios un pouco máis que estéticamente, ao lado das carreteras xerais ou ao lado de algún tipo de zona máis visitable. En todas sería imposible, porque o mellor hai, non te exagero, pero pode haber con doble contenedor 200 lugares, mínimo con contenedor amarillo e verde. Entón sería que o camión facer o doble de tempo. Depois hai un problema iso, que xa se os novos xa se derramaron 2. Xa houve que poñer de porta 2 porque romperon. Depois o tipo de enganche é complicado. Dos de madeira é complicado, o mantenimiento. É un refugio non lle tocas, pero a isto estás abrindo, cerrando, claro, abren e cerran todos os veciños. Entonces, bueno, talvez hai un outro tipo de sistema, incluso falaban, se importa porta de corredera, os de porta de corredera acaban puxeron un esfuñao e non lle andaba xa os 2 días. Claro, porque ao final vas botar basura, cae un cristal, cae un pouco, pero bueno, temos previsto poñer 4 máis, e a intención de, porque non sei, está previsto onde, porque hai que primeiro arreglarse ao chan onde están para situados. Eu sei que un é en Lobios, pero ao mesmo tempo que se pode decir onde están
Os outros tres, creo que non teñen cuatro. Sí, a nos parece ben ese criterio nas zonas máis que haxa que proteger máis o entorno patrimonial e buscar unha solución para, sobre todo, naqueles sitios onde non nos que haxa dous, pero todos nos que haxa tres, mesmo máis, que esas sí deberían estar protegidos. Logo, facemos un rogo pequeno en relación ás rutas de sendeirismo, sobre todo as homologadas, para que se faga un plan para o mantemento dos camiños, porque hai lugares que xa son intransitables. Sabemos que houve pandemia, que non era o momento de tanto de manter estes camiños, había outras cousas máis prioritarias, pero vai chegar agora unha tempada turística que xa está habendo movimento de xente por aquí, e tamén porque entendemos que as rutas homologadas hai que facer un esforzo, non só o Concello, entre todas as administracións, para mantelas abertas, que se fixo esforzo en definilas, que teñen éxito, a xente gusta de andar por estes camiños, pero non vale que esteñan en algúns sitios infestadas de maleza. Entón é un plan de mantemento das rutas de sendeirismo. Xa poñemos as homologadas, xa sabemos que hai camiños a maiores, informais, tampouco se trata de que é inabarcable todo, pero polo menos as homologadas que estean en condicións, que ademais é tamén unha cuestión de seguridade. En Sobresol hai dúas rutas homologadas, que son a ruta do sendeiro da Ribeira Sacra, que é de Rosén de Anxo os Chancís. Está, todos os anos intentamos limpiarla mínimo 2 veces, ahora mesmo está recientemente desbordada, precisamente por personal do propio Obradoiro. E a outra ruta que hai en Sober homologada é unha ruta que pasa por 4 concellos, que foi posta en funcionamento por a Diputación xa, creo que 12 anos, co compromiso de mantela. Nós, o que é o tramo de Sober, todos os anos o limpiamos, todos os anos, porque nos metemos a propia brigada de incendios como zona de desbroce para incendios. Entón, o tramo que nós de Sober, que empeza na zona da Lampaza, ben por Vilar de Mouros a Estorvade, limpiámoslo todos os anos, todos. Depois ten un tramo de Pobra de Rollón, que é moi forte, de Quirón, que é unha ruta grande. Pero nós intentamos, o que é a nosa parte, non nos vamos a limpiar Nos referimos a esa e tamén a de Rosén dos Chancís, que a Rosén dos Chancís está limpia, ahora mismo está, además, reciente, estaba por a zona de Hortás un pouco peor, pero ahora está limpia. Por Rosén está, porque pasei de agora. Pois hai que, en canto a outras rutas, sí que deberían os Deputación coordinar para que se mantivese aberta, porque realmente é demandada esa ruta, está moi ben, é unha das grandes rutas que temos por aí. Despois, en canto ao rogo último que presentamos, é sobre o tema do volardo que hai ali ao lado do parque infantil, porque realmente debería estar subido, porque así está establecido, non? Que só teña acceso as persoas que poden ter acceso a este lugar que é peonil, e que eso que hai días nos que hai tanto tráfico, a ver, tanto, non é unha gran cidade isto, pero hai momentos en que hai moito movimento de coches, está o parque infantil, están moitos nenos e nenas por aí, e xeras de situacións de preocupación. Entonces, que non sabemos que pasa para que non este sempre o volardo subido. Xa sabemos que non é só cuestión do Concello, pero hai que vixiar esa situación, porque senón, pois, ao final o que se optaba moitas veces é algún pai ou nai con o coche aí para que non pase a xente mentre están xogando os nenos. O outro día estaba subido, por certo. Non está subido todos os días porque se volve a decir aos que teñen. O Ayuntamento non usa. O Ayuntamento o que fixo foi suprimir o garaje que tiña aquí. E un dos motivos de suprimirlo é para non ter que ir con coches aquí. O Ayuntamento non usa con vehículos para nada a plaza ahora porque xa non ten para usar. Entón, ten chave a carteira, o bar da Casa da Cultura, o Alberto e o Pepín, que son as 4 persoas que teñen dereito a usar o sitio. Entón, volvín a decir a todos porque teñan cerrado. Estes días está cerrado. E ellos son os que teñen chave de... O que temos nós tamén chave de Ayuntamento, pero vai. Eles os 4 que son os 2 propietarios de garaxes e as 2 persoas que acceden que necesitan entrar, vai, a carteira do bar.
Xa sabemos que o Xa Consello seguimos de avisar estes días estuvo cerrado. non ten policía local, pero eso de avisar de vez en cando, e cando faga falta incluso pois subirlo, se hai, se ve que está máis en subir. Vale, preguntas? Queres que os siga? No, sí. Temos aquí 4, non son breves. Ainda que a exposición de motivos parece longa, pero para non liarnos máis co da barreira tradicional, a nos parecíanos que houbera consenso en que se recuperara ese costume de ter un lugar con barro autóctono daqui para facer a cacharrería tradicional de Mungosa, a nosa olería. Entón, si se ten feito algo para poñer en marcha esta barreira, que sabemos que isto implica sobre todo a Diputación, que tamén a Xunta a través de Cultura podería estar implicada, e se o Concello fixo algo para dispor desta barreira no municipio. Nos o que fixemos no seu momento a través do central da Diputación, que nos xa puxéramos en contacto con a intención de que a Diputación comprara unha das zonas de barreira, que había dúas, queríamos, unha de cada un dos tipos de barro. Quedou a cousa aí, para que nadie nos non decir máis nada. Sabemos que están, hai algunha que está en sitios particulares, que non había problema, hai outra que está en zona comunal, e hai dous espacios, un hacia Buruso Santa Cruz e outro hacia Munguibus. Nos estamos, o Concello está disposto a colaborar sin problema ningún, se quer fazer algo. Por a nosa parte, nos reiteraremos a proposta á Deputación, porque parecenos que era algo esencial para manter unha característica máis propia das nosas pezas. Logo, sobre o Consello de Parroquias da Ribeira Sacra, nós sabemos que varias asociacións recibiron unha carta que coincidía, estaba asinada por ti como presidente do consorcio. Despois sabemos que por a prensa que quen convocou foi a candidatura, pero o caso que foi parte do consorcio da Ribeira Sacra quen enviou cartas a determinadas persoas ou asociacións para facer parte dun Consello de Parroquias que teóricamente se constituiu a finais de 2019. Entón, o que queremos saber é que criterios de selección de persoas ou asociacións foron convidadas, e se o Concello vai intentar que todo o asociacionismo e parroquias de Sober se impliquen no proxecto. Estamos preguntando únicamente do punto de vista do Concello de Sober. Nos opinamos que este organismo non é representativo, non é regulamentario, porque non ten unha regulación no Diario Oficial de Galicia, que se ten a Comisión Interdepartamental da Ribeira Sacra, é que, entendemos que é un pouco paripé, porque se non se avisa a xente que ten incluso intención de participar. Sabemos dunha asociación que se enterou que estaba representada por outra persoa e tiña ganas de participar. Entón, cales foron os criterios de selección das persoas? A ver, isto fixo directamente a persona que coordina a candidatura, que é Mario Crecente. Non hai ninguna candidatura que fixera o que fixo como ter un órgano asesor, e quen nombrou foi ele. A intención é de que este órgano asesor, unha vez a candidatura se firme, vai haber un órgano de xestión. Ese órgano de xestión pode, se considera, ter ese Consello de Parroquias. En ningún sitio está determinado, precisamente. O propio coordinador da candidatura quixo nombrar a xente que entendeu que era representativa, porque hai de todo. Hai xente que está nunha asociación, hai empresarios, hai curas, e hai alguna persona que se dedica a política, pero como dixo ir outro día na segunda convocatoria, hai creo que 40 representantes ahora mismo, e foi nombrados por el, como dizer, vou facer un consello asesor hacia a candidatura para colaborar. Non é, por momento é simplemente para el, para viaxar no territorio, ter que me acompañe, ter que... Entonces, o que fixo, neste caso nós, avisou no consorcio porque convocamos nós a reunión dirixiu absolutamente él, incluso fixo constar, cando me dixo que nos presentaran, dixo, Luís, preséntate, non como alcalde, que aquí non estás como alcalde, non, estou logo como representante da parroquia de San Martín de Rosa, porque él mismo me pediu que non estaban os 4 alcaldes, os 4 alcaldes os ten nombrados nese consello como representantes neste caso de parroquias ou de asociacións, non sei, pero vaya, que é algo que ele quixo facer para ter un órgano asesor, e a intención, que creo que falaba outro día de Galicia algo nunha entrevista que lle fixeron, é de que ese Consello de Parroquias, no momento que Ribeira Sacra sea Patrimonio da Humanidade, sirva de Consello asesor ao propio
ente que leva adiante a xestión do territorio do patrimonio da humanidade, que habrá un ente xestor, lógicamente, como hai na Muralla de Lugo ou en Coruña na Torre de Alpes. Pero os criterios foron personales da propia persona que creou esa comisión. A mí me parece ainda peor, porque realmente entender que hai unha xente representativa do territorio e outra non. É a xente que escolle os seus representantes nas asociacións, entón é que está equivocada e non vale resultar. Creo que é unha equivocación. Eu xa que diste unha iniciativa persoal do director da candidatura, dirixiremos directamente a ele e intentaremos explicarles nosas razóns. Eu falei con ele, dixendo que tiña ese tema, ou a través da propia página candidaturas que sacar .org, e se alguén quere participar, alguén que se apunte, eu tamén vou contar como é unha cousa aberta, que non está especificado en ningún sitio como facer, nombrou como un órgano asesor que nombrou por ele. Sí, pero unha persoa que lle dixeron é que a tua asociación xa está representada, entón aí hai algunha disfunción que eu creo que é mellor eso, dirixirse a él directamente, pero considero realmente que estas cuestións fan máis dano que beneficio, porque ao final están sempre as mesmas persoas, non se sabe, todo escurantista, e a xente que quere participar e ten ideas, non se lle dá voz, dáselle ao final, porque, bueno, non sei, neste caso, nen sequera nos enteraríamos das reunións se non vemos unha convocatoria de alguén que non puido ir e avisou a outra persoa. Entón, pareceme triste, pero falaremos en todo caso directamente con ele, e nós o que queremos é que se reconduza, seguramente hai vías para facelo. Logo, a outra pregunta non lle puxemos exposición de motivos, é simplemente cando vai estar en marcha o albergue de Sober, porque viramos que fora concedida a concesión adxudicada, que cando se vai poner en marcha. Pois a empresa que colleu pagou o primeiro semestre, a intención que tiñan era de abrilo este ano. Estes días creo que estuveron ali, por o que vin eu, anduveron ali con pequenos retoques de cousas. Entón, me imagino que vai virar de cara ao verano. É a mesma empresa que leva o albergue de Monforte. Eles teñen a concesión, están pagando a cuota que puxeron, e, lógicamente, deberían de cara ao verano. Pero, bueno, E logo, xa para rematar, na cuestión do convenio entre Medio Rural e FEGAM para a limpeza de fincas, recibimos unha queixa que xa tamén que chegou ao Concello por escrito de San Martiño de Andio, unha finca que estaba perfectamente xestionada a biomasa, máis incluso do que exixían as propias leis, e que lle chegou un requerimento para ter que limpar. Entonces, pois esta persoa, a través de outra, veu ao Concello pedir ao técnico forestal que certificase que efectivamente a parcela estaba limpa. E si estaba, de feito, pois foi así determinado, que estaba incluso máis limpa do que debía estar. Entón a cuestión é como se fan as inspeccións, se só fai SEAGA, se fai tamén o técnico municipal, que sucedeu neste caso desta finca, e se hai algunha actuación similar neste sentido, que haxa requerimentos a fincas perfectamente xestionadas, que se limpan e non era necesario, e outras que ainda están esperando por notificacións, porque tamén nos chegan queixas de xente que ten as súas fincas limpas, pois que outras non as teñen. Entón, como se está levando a cabo isto? A ver, o convenio que hai con SEAGA e a FEGAM solamente é para Anllo e Doade, exclusivamente para as parroquias de Anllo e Doade, que son as que son, e aí entran parcelas que estén a 50 metros de núcleos ou de casas aisladas. Aí encárgase directamente SEAGA de comunicarlle aos dueños a posibilidade de atenerse ao convenio por 0,035 euros metro cuadrado. É dicir, un 10%, se unha hectárea costa en torno a 3.500 euros, pois sería un 10% dese valor. Todo o mundo se... Creo que hai en torno a 400 contratos firmados en Sober de xente das parroquias de Anllo e Doade que se adheriron a ese convenio. Solamente Anllo e Doade. O caso este... Anllo Santo Estevo. Anllo Santo Estevo e Doade, sí. Anllo Santo Estevo. Solamente. Este caso faría mañá co técnico municipal e non coincide prácticamente nada do que aquí se dice. El dixo, ten un informe feito. Primeiro, a parcela está en Cruendos, non está en San Martiño de Anllo, porque é en frente de Castaxúa.
e pertenece á parroquia de Prudentos. A persona que veu pedir, bueno, a persona que vive ali pediu que lle limpiaran as fincas do alrededor. Entonces o técnico foi mirar o sitio e comunicoulle da limpieza das fincas. A finca en cuestión tampouco é, non ten un informe aí que o enseña, dixo que se viñades o enseña. Dixo, era máis ben como unha defensa. Dixo, hasta se portou a leña, non sei se pediu permiso para cortar a leña ou non, pero non é que só que se desbrozara, que había leña e incluso cando foi mirada estaba amontonada. Dixo, non hai convenio con Seaga nesas parcelas en concreto, só hai convenio nosotros, estamos intentando abrir os convenios a novas parroquias, pero neste caso o Concello, o técnico municipal fai labores de inspección donde ven alguén, e ven alguén e dice quero que me limpien esta finca de tal sitio, pois o técnico vai mirar e necesidade, pois manda yo escrito a persona dándolle os plazos correspondientes para limpiar e vai a mirar se limpiou, senón habrá que facer o que corresponde. Ora, nesta finca en concreto, si é ele, porque preguntei yo a mañá e trouxo que coincide que é en frente de Castaxúa, está na parroquia de Prudentos a finca, que foi o que contou, dixo, bueno, tampouco é así, porque en realidad limpiaron 5 ou 6 fincas todos ao alrededor, e esta en concreto, no nombre desta persona, que non puxo, pois incluso tiña ali amontonado o de haber cortado leña que estaba amontonado. Non é certo que eu lle dixera, e non puxo un informe tampouco, que estuvera limpio demais, porque o informe además é feito por el, non é informe de Seaga. Sí, en unha parte está así, que está limpo, pero noutra que hai restos de... Eso creo que dixo. Decir, non sei se... Porque nas parroquias onde leva Seaga, faino directamente Seaga. Incluso é ao revés. Hai xente que ven, quería limpiar esta finca, que non me mandaron nin carta, claro. Seaga mandoulle a todas as fincas que están nos 50 metros que corresponden de núcleos ou de casas aisladas. Hombre, hai xente que ten limpio, que ten limpio e que ten limpiar. A veces tamén, claro, comunica ya de algo. Non sei, de que a xente que ten limpo pensa que ten que relimpar. Os que firman o convenio un ano, é un convenio para 5 anos, 3 anos. 3 anos. É dicir, durante 3 anos, tú firmas ese convenio e durante 3 anos vanse a limpiar xa sin... Mándanse despois o cargo correspondiente e xa limpian eles durante os 3 anos. Pero sei que empezouse con años e despois con doade e funcionou moi ben. Dixo o técnico que había en torno a 400 contratos firmados en Sober, solo de 2 parroquias. Pois listo, nos. Bueno, antes de nada, quero agradecervos a todos, a cada uno de vos, o interés que mostrastes na miña situación reciente, tanto a Luís, que prácticamente temos varias veces, como a Raquel, como outros que vos interesaste pola miña salud. Quero agradecer a todos vos. E depois, teñemos varias, pero vou facer 2 ou 3, así, unha, pues agradecervos tamén que se preparara o Pozo de Gondivos, que está... Castro de Gondivos, o Castro. O Castro. Está, bueno, pues, parece ser que quedou ben, único que non lle poñemos un pero é que, pues, tuvo el cemento e de noite, pues, pode ser que dea lugar a que a visibilidade non se pintar con pintura reflectante. Si sempre os pedimos que se poda pintar con unha pintura reflectante, unha franxa tipo galicia. unhas balizas para que non se... Despois, bueno, pois tamén dicirche que teñas en conta cando se van a facer as limpias dos árboles, que as ramas hai que retirar. Moitos sitios quedaron as ramas no sitio, entonces é un dos temas que bueno, xa que se cortan, e agradecer tamén que este ano, a primeira vez por proceso, tamén se incluída ese proyecto dos árboles, pero
pasei por varios sitios hoxe con tempo e por exemplo no campo da festa quedaron aí no Penedo Eu creo que as pediu. Porque eu as pediu nos para levalas. Entonces teño que mirar quen foi, que se quedou en levalas para que levar. claro, Non tenemos que que ya pediron, Sí, pasa que en Rosendo en concreto, sí. hai que mirar porque están ahora xa están a erva por encima delas, pero por lo que me dicen hai varios sitios nosotros que quedaron en más de esto. Pues me gustaría que si podes, ou se non para a próxima, que camiños se están preparando tanto ca Xunta, no sentido que digo de rural de Xunta, como as obras que se están facendo a través do Plan Concello de Diputación. Sí, eso están bueno, as obras que están facendo co Plan Único van no presupuesto municipal indicadas. Claro, unha pon camiños rurales, non che pon cales, pero digo che sin problema cuáles son. Non sei ahora mismo de memoria, creo que a carretera desde a carretera de Mondivos hasta o Castro, a de Volmente, desde Santa Marta a que está sen arreglar a arriba, desde Cantón a Iglesia de Amandi, ya hasta Santo Tirso, as dúas alteas que quedou. Non sei, pero digoche perfectamente as que son hai 5 ou 6, que por certo están xa adjudicadas. Foi a mesa de contratación da semana pasada. Esas están xa A dos adjudicadas. Conde de Villoscura, a que vai desde o Concello á Iglesia, Aí, como está previsto o saneamento, falta ese cacho de saneamento precisamente en Villoscura, que temos intención de metelo, pois non se meteu, pois se mete o saneamento, adiós carretera. Pero vale, está previsto facer o saneamento dese tramo e despois lógicamente arreglar. Porque é o único tramo de Villoscura, o único lugar de Villoscura que non ten saneamento. Os Condes e a Iglesia de Villoscura. me ven si O resto da parroquia ten. non me gustaría que tanto son tantas obras da Xunta que parece ser que ve unha importante cuantía económica para camiños rurales e todo demais, como a da Diputación, pues, dentro do que cabe se repartan por todas as parroquias, non? Porque vexo que hai parroquias que levan ano tras ano tras ano, e outras que non levan ano tras ano tras ano tras ano. Entonces, o que pido é que haya un pouco de equidad sobre esa... En Villoscura en concreto foi Moreda e Ora Gaibar, o pueblo completo. Porque teñen os dous, precisamente eses pueblos, son pueblos grandes e con bastante población, como Moreda ainda ten máis población, teñen auga e saneamento, acaba agora de aglomerarse todo o pueblo, e en Baz, que ten auga e saneamento, entrou agora no proxecto este da Xunta o aglomerado todo o pueblo. Porque aí, claro, esas obras podense facer pouco, poden non habería, se van a levantar, poñer de meter arquetas. O gato en Villoscura queda agora todo... Bueno, agradecerche que me permitieras as verbales. Contentos de que vengas e... Perdón, unha cousa, o fío do que dicías da biomasa, dixeronnos tamén que andiveran cambiando os paus da luz de teléfono, pode ser de soberatilleiros, e que onde cortaron alguna... Anduveron poñendo a fibra. Non retiraron, era... Entre soberatilleiros anduveron poñendo a fibra e cortaron, porque me cortaron a mí tamén, e dice que se pode deixar. Por eso, que non... Empezaron a cortar desde San Martín a Vila Maior e deixaron algunha carretera. O que sí me gustaría que para o próximo, me nos explicaras como funciona o tema das liñas que hai nos chanzís, as liñas experimentales esas que hai nos chanzís. Hoxe, na próxima, me explicas e como se gestiona, que se gestiona, un pouco ese tema, porque me preguntaron como se estaba gestionando o tema. Bueno, pues nada máis, entonces. Ponemos ali por esta costa.